Os elementos básicos dun traxe aldeán de garda serían, empezaríamos por poñer a camisa, a muller non leva outro tipo de roupa interior, entón ponse unha camisa, por riba, a modo de sujetador, levaríamos un xustillo, abotonado no medio, e logo, pois, o pano, o dengue, unha touca ou o que fora a levar. E logo, pola parte de abaixo, inmediatamente encima da camisa, meteríamos un refaixo de lá, como este. Sobre o refaixo de lá meteríamos un refaixo bordado, ou dous. Logo por riba teríamos a saia de pano, de picote, e por riba, pois, un mantelo, a lensa, en este caso, ou un cinguideiro, unha raxeta. A peza que leva o home na chaqueta, digamos, que é outra almilla, está sacada de unha fotografía antiga en donde titulan perfectamente que é un home que está na feira. Ata que apareceron as chaquetas e chambras, a única maneira de cubrirse era ou cos mandís ou cos mantos. Estes mantos que teñen estas dúas maniquís eran feitos no Val de San Lorenzo e teñen a mesma técnica que as mantas maragatas. Tristemente se perdeu esta técnica de levantado da cor.